Saludos, bienvenidos. El operativo de vigilancia para el control de entrada de uva foránea de cara a la vendimia de este año contará con un importante refuerzo, más efectivos y más controles. Galicia encabeza el Plan Estratégico contra el Edadismo. Será el primer plan elaborado por una comunidad autónoma para actuar contra la discriminación de los mayores. Y Más Deporte acercaba a Esgos sus clases de yoga. Comienza aquí nuestro informativo. Esta campaña verá un reforzo do operativo para o control de entrada da uva foránea de cara á vendima deste 2025. Garda Civil, Policía Nacional e Policía Autonómica coordinaránse para establecer os controis que este ano terán máis efectivos e maior frecuencia. O operativo de vixilancia para o control de entrada da uva foránea de cara á vendima deste 2025 contará cun importante reforzo, con máis efectivos e maior presencia policial, co obxectivo de garantir un ano máis a máxima calidade dos viños das 4 denominacións de orixe ourensás. Os representantes dos 4 consellos reguladores e da Xunta de Galicia, ademais das forzas e corpos de seguridade, mantiñan hoxe unha reunión co subdelegado do Goberno, Eladio Santos, na que lles comunicaba esta decisión. No encontro realizaron un intercambio de información e abordaron as necesidades existentes. A entrada de uva foránea nas denominacións de orixe pode supoñer diversas consecuencias: a imposición de infraccións administrativas, responsabilidade penal por delitos de fraude alimentario, a expulsión dunha adega da denominación de orixe, un importante prexuízo ao sector e mesmo a introdución de pragas. A coordinación da Garda Civil, a Policía Nacional e a Policía Autonómica é imprescindible para establecer os controis de vixilancia na busca da maior efectividade, dando prioridade á localización dos puntos quentes que requiren un control especial, como son as zonas limítrofes con outras comunidades autónomas e a fronteira con Portugal, así como o acceso ás adegas. Galicia encabeza el Plan Estratégico contra el Edadismo. Será el primer plan elaborado por una comunidad autónoma para actuar contra la discriminación de los mayores desde los ámbitos político, legislativo, educativo y también social. Cuidar de los mayores es un pilar imprescindible para tener una sociedad más justa y humana. De esta máxima parte la nueva estrategia gallega contra el edadismo, un hito relevante para el cuidado de los mayores. Se trata de la primera estrategia elaborada por una comunidad autónoma contra el problema del edadismo que desde el año 2021 está tratado por la Organización Mundial de la Salud como una base científica para afrontarlo. Está previsto que el Gobierno gallego destine 520.000 euros de fondos propios para poner en marcha las 3 primeras actuaciones concretas que consistirán en dar visibilidad y desafiar los estereotipos sobre las personas mayores mediante campañas de comunicación y encuentros generacionales, dar formación y sensibilización en el sistema educativo con un programa piloto dirigido a los maestros de infantil, primaria y secundaria, crear un comisionado autonómico contra el edadismo que revisará las políticas públicas y la legislación para detectar defectos y proponer soluciones. Se trata de un compromiso a largo plazo, ya que comienza este año y se desarrollará hasta el año 2031. La estrategia articula sus acciones en 3 grandes líneas: intervenciones intergeneracionales, actividades educativas y acción política y legislativa. Ourense é a única provincia galega que non se ve afectada pola problemática de obtención do carné de conducir e a cobertura de prazas de examinadores de tráfico. Hoxe o Partido Popular facía referencia a esta cuestión. A Secretaría Xeral do Partido Popular de Galicia, Paula Prado, participou hoxe en Ourense nun acto organizado por as novas xeracións, centrado nas dificultades que a mocidade atopa á hora de obter o carné de conducir en Galicia, unha problemática que non afecta á provincia de Ourense. En Galicia a Xunta pois teno claro e por iso está poñendo en marcha políticas que favorecen a creación de emprego e tamén a facilidade de mobilidade para os novos.
De feito, hai unha axuda para sacar o carné de conducir que xa leva beneficiado a 4.000 mozos en Galicia. Pero neste momento hai un problema e é a insuficiencia de plazas na Dirección Xeral de Tráfico que ten máis de 3.000 alumnos en lista de agarda e tamén falta de examinadores e falta de profesores nas autoescolas. E hoxe precisamente estamos aquí diante deste Instituto de Formación Profesional que, como decía a nosa compañeira Nicole, é pioneiro nesta formación de profesores de autoescola. Xa hai os 14 primeiros alumnos que saíron deste centro, pois xa son profesores de autoescola e permite facilitar que a xente nova poda acceder ao carné de conducir, que en moitas ocasións o non telo impide que se podan presentar a oposicións ou que podan incluso perder un posto de traballo. En Galicia estamos facendo as cousas ben e, hoxe estamos aquí na provincia de Ourense que, como decía a nosa voceira Ana Méndez, non ten esa problemática. Pola súa banda, a presidenta das Novas Xeracións de Galicia, Nicole Grueira, puxo en valor a aposta decidida do goberno galego pola FP Dual e, en particular, por un ciclo pioneiro que só existe en Galicia e que se imparte en Ourense. Hoxe vimos aquí a poñer en valor unha acción do goberno, esa aposta pola FP Dual e concretamente con este ciclo pioneiro que só hai en Galicia na provincia de Ourense. Un ciclo que sirve para formar a todos os mozos e mozas que queiran dedicarse a ser profesores de autoescola. Neste senso, este ciclo demostra que a Xunta de Galicia está ao carón dos mozos e mozas e permite que moitos mozos e mozas podan formarse nunha actividade como esta. Ademais, tamén garantiza así o relevo xeracional neste sector. Reivindicar a importancia que significa eso para a provincia de Ourense e a aposta que fixo a Asociación de Autoescuelas para que isto se levara a cabo, co cal significa que temos na provincia de Ourense, ademais, é moi importante tanto a nivel autonómico como a nivel nacional e que non hai listas de agarda e que vai ser a única, como digo, a única provincia na que se vai facer durante todo o mes de agosto sin listas de agarda e sin problemas para que se presenten os exames todos os alumnos que queiran. El Sergas ofrece 14 plazas en Ourense a los 1.000 recién graduados. La provincia de Ourense acoge 14 de las 78 plazas ofertadas en Galicia dentro del plan de relevo generacional del Sergas, destinado a garantizar la continuidad asistencial. Ourense será el principal destino de los profesionales que finalizan su formación MIR este mes de julio y en septiembre, quienes podrán optar a contratos de 3 años de duración. Los MIRES podrán optar a un total de 78 plazas en Galicia, de las cuales 14 están asignadas a la provincia. Los profesionales que finalizan su residencia este mes, los que comenzaron una especialidad de 4 años en 2021, podrán presentar su solicitud hasta el martes 29 de julio. Para los que concluyen su formación en septiembre, el plazo irá del 22 al 30 de septiembre. Esta es la tercera convocatoria del Plan de Contratos Relevo del Sergas, que ya fue presentado en la mesa sectorial a los sindicatos. El objetivo es garantizar la continuidad asistencial en centros donde médicos próximos a la jubilación dejarán vacantes clave. Estos contratos son compatibles con el Sistema Común de Cobertura de Vacantes mediante listas de contratación temporal y permiten al Sergas ofrecer estabilidad inicial a los nuevos especialistas. Medio Rural aproba os cambios que permiten ampliar o territorio da denominación de orixe Monterrei e mellorar a calidade dos seus viños. O Diario Oficial de Galicia vén de publicar a resolución da Axencia Galega da Calidade Alimentaria pola que se aproba unha modificación do prego de condicións da denominación de orixe Monterrei, coa que se busca mellorar a calidade dos viños e incorporar novas variedades principais na DO. A principal novidade é que as adegas desta denominación poderán elaborar viños rosados que se sumarán aos brancos e tintos xa recoñecidos. Esta modificación responde ao crecente interés por este tipo de viños e a experiencia previa de elaboracións fora da denominación, permitindo así unha maior adaptación ao mercado.
Tamén se introducen cambios nalgúns parámetros analíticos. Nos viños tintos redúcese a acidez total mínima, mentres que nos brancos incrementase o límite máximo de contido en sulforoso. Estas variacións están ligadas ao impacto do cambio climático, que está a provocar viños con maior graduación alcohólica e cambios na súa composición, así como a novas prácticas de elaboración máis prolongadas no tempo. No ámbito das prácticas enolóxicas establécense condicións específicas para os novos viños rosados que deberán elaborarse cun mínimo do 85% de uvas tintas. Outro dos cambios relevantes é a ampliación do territorio amparado pola denominación. Inclúense novas parroquias dos concellos de Monterrei, Cualedro e Laza e intégranse por completo algunhas do concello de Ríos que ata agora solo estaban parcialmente incluídas. Esta ampliación responde a unha antiga demanda dos viticultores locais e abrangue zonas cunhas características similares ás do territorio actual. Agrupacións folclóricas de Arxentina, Chile, Filipinas, Irlanda do Norte, Ucraína e Xeorxia percorrerán 16 concellos nas xornadas de folclore da Deputación. As xornadas de folclore volven un ano máis á provincia co seu 40 aniversario. Nesta edición contará coa participación de 6 agrupacións folclóricas procedentes de Arxentina, Chile, Filipinas, Irlanda do Norte, Ucraína e Xeorxia, que suman 187 artistas que actuarán por toda a provincia entre o 11 e o 21 de agosto. Eu creo que un dos momentos máis esperados do verán cultural na nosa provincia. A verdade que estamos ademais este ano celebrando un efeméride especial, estamos a falar xa de 40 edicións, un 40 aniversario que nos significa ou nos sinala a importancia e a tradición desta actividade cultural. Os concellos pequenos que ao mellor non hai a posibilidade de acercarse ás cidades, que ter un cartel desta categoría nas nosas vilas, a verdade é que é de agradecer. Esas vilas que durante uns días serán o escenario de colorido, de relacións multiculturais e de ver outras culturas que de outro xeito non sería posible. A Deputación, a través do Centro de Cultura Popular Xaquín Lorenzo, organiza este festival. O éxito destas xornadas eu creo que consiste na calidade do espectáculo. Brevemente, recordar, vamos mellorando de ano en ano, o que agora se produce non é un escenario en onde van subindo distintos grupos, non é un espectáculo, unha produción artística de primer nivel, onde o primeiro que se mire a calidade. Primeiro, calidade dos grupos, aquí hai que decir que moitos deles, moitos membros son profesionais, aínda que veñen como amateurs, e calidade nos equipos de montaxe, de luz, de son. É toda unha produción que facemos con 16 espectáculos en 10 días, o cual eu creo que para a calidade que ofrecemos é imposible ofrecer máis en menos tempo. Durante a súa celebración, cada noite haberá 2 espectáculos en 2 vilas diferentes da provincia, protagonizados en cada lugar por 3 agrupacións, onde crean un espectáculo de case 2 horas de duración para amosar a música, o baile e o vestiario tradicional do seu país. Ademais, trátase de espectáculos gratuitos para o público. Alimagro converterá Xinzo de Limia na capital agraria da Pataca do 5 ao 7 de setembro. A pataca segue xerando músculo e gañando peso específico dentro da agricultura galega, aínda que ten ante sí numerosos retos para garantir a súa rendibilidade. Este é o contexto no que se celebra a 6ª edición de Alimagro, a Feira do Agro da Limia, que volverá a ser o escaparate do sector agrario en Xinzo de Limia. Esta nova edición celebrarase do venres 5 ao domingo 7 de setembro e o seu programa inclúe a Feira da Pataca e a Feira da Maquinaria, unha ampla exposición coas últimas novidades presentes no mercado. O xoves 4 de setembro a feira contará cun prólogo moi centrado na produción e a comercialización da pataca
É a terceira xornada técnica da pataca, organizada pola revista Campo e que dedicará especial atención á sanidade vexetal, á eficiencia na fertilización e á calidade e cantidade de auga para a rega. Recoñecida como unha das 10 principais feiras do sector en España, Alimagro é unha iniciativa organizada polo Concello de Xinzo de Limia, consolidándose como un referente nacional no seu ámbito. A Feira da Pataca celebrarase no polideportivo da localidade, que acollerá numerosos expositores. Entre eles estarán presentes algunhas das empresas máis destacadas do sector do cultivo da pataca, tanto a nivel rexional como nacional, que presentarán as súas últimas innovacións, produtos e técnicas agrícolas. Pola súa banda, a Feira da Maquinaria vai rodear o Parque do Toural e estenderase ao longo da Rúa 2 de Maio. Empresas de maquinaria presentarán unha representación das principais marcas con todas as novidades sobre a innovación enfocada á agricultura. Unha vez máis, confírmase a condición de Alimagro como referente agrario do noroeste peninsular. E Trives celebra este fin de semana a súa Festa da Bica. A Praza do Reloxo de Trives vaise convertir este fin de semana, 26 e 27 de xullo, no epicentro da festa e da tradición, coa celebración da Festa da Bica, declarada festa de interese turístico e un dos grandes referentes gastronómicos e culturais do verán en Galicia. Como é tradición, a festa contará co xa emblemático xantar da Bica o sábado, unha comida popular que terá como menú salpicón, costela asada, pero por suposto, de sobremesa, a inconfundible Bica de Trives. A xornada estará amenizada musicalmente polo grupo Son do Sil e vai culminar co concerto da artista Uxía Senlle, unha das grandes voces da música galega actual. Esta edición da Festa da Bica contará ademais cun acto homenaxe a Ricardo Courtier, figura fundamental da vida cultural e musical de Trives e de Galicia, fundador dos 30 de Trives, da banda de música de Trives e tamén da banda de música de Ourense. A Festa da Bica volve consolidarse como unha cita imprescindible que une gastronomía, música, historia e emoción nun entorno privilexiado e cunha acollida que medra ano tras ano. Y nos vamos ahora hasta Esgos, donde Más Deporte llevaba una clase de yoga al aire libre. La Praza da Souteira en Esgos acogía una sesión de yoga guiada por la instructora Estela Castro, en la que nos encontramos a participantes de todas las edades. Una actividad que está recorriendo la provincia de la mano de Más Deporte y que sirve de pretexto para estrechar lazos entre vecinos y vecinas, además de fomentar hábitos de vida saludable. La sesión permitió a los participantes relajarse y experimentar los beneficios de esta disciplina milenaria. A cada una de estas clases acuden quienes nunca antes habían practicado yoga y quieren conocerlo, pero también aquellos y aquellas que tienen experiencia. Además de las clases de yoga que se están llevando a cabo en diferentes localidades ourensanas, el programa Más Deporte también incluye sesiones de zumba. La programación completa, junto con el formulario de inscripción, está disponible en la web de la región. Y hasta aquí nuestro informativo diario. Nos vamos, volvemos mañana con más noticias ourense.